Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía dos profesores Xesús Veiga, Jano Leis e Marcelino Agís. Outro tema que eu quería pôr en riba da mesa, hoxe o BNG no Congreso exixíalle o rei que aclare se ten contas en Suíza e se declara todos os seus impostos en España. Onte, como saben, o xornal El Mundo publicaba que o rei recibiu unha herdanza de 2,2 millóns de euros procedentes da fortuna que o seu pai tiña repartida en tres contas en Suíza. O Bloque di hoxe pide que na futura lei de transparencia a xefatura do Estado sexa tratada o igual que o resto das institucións. E quero empezar por aí, pedindo-vos opinión, un pouco sobre o que se publicaba, un pouco a polémica que se pode xerar, non? Sobre se o rei pode ter cartos fora de España, e logo sobre o tratamento que debe ter a xefatura do Estado. A ver, que non ten claro. Marcelino, que algunha vez temos falado deste asunto aquí na mesa. Bueno, eu creo que efectivamente que estamos nun nivel de sensibilización que esperamos que todas as institucións do Estado e, por suposto, a Casa Real tamén, teñan unha transparencia porque, en definitiva, somos unha monarquía parlamentaria e o noso sistema é un sistema democrático, por lo tanto, é deseable que sea así. O que sucede é que quizáis estamos un pouco sacando as cousas de quicio, porque por unha parte, se don Juan de Borbón lle deixou 2,2 millóns de euros, que non é unha cifra desorbitada, eu non os teño no banco, xa confeso, pero non é unha cifra desorbitada. E por outra parte, foi unha persona que pola súa peripecia vital estivo exiliada en distintos países, estivo en Lisboa, estive en moitos lugares, tamén estivo en Suíza en distintas ocasións. Non vexo nada anómalo que lle deixe ali nunha conta suíza esta cantidad, por outra parte, unha cantidad que non é exagerada. Pero en todo caso sí que me parece ben que, así como conocemos os orzamentos da Casa Real, poidamos coñecer de alguna forma, de maneira transparente, o que son as contas da familia real ao completo, máximo, como noutras institucións, persoas e lugares, máximo, porque tamén a familia real, a través do caso Urdangarín, está un pouco baixo a lupa da mirada pública da cidadanía. Por lo tanto, estaría ben. Agora estáse generalizando, non por ningún tipo de imposición legal, sino por un pouco este espírito de transparencia que os diputados, os parlamentarios e parlamentarias amosen o seu patrimonio e a súa renda. O mellor estaría ben que a Casa Real se aplicase o conto e que pudésemos coñecer como son as súas finanzas e como son as súas contas, porque eu creo, sinceramente, que no caso da monarquía española, pois se pode facer, é dicir, que non estamos diante de ningún tipo de caso de corrupción que lles afecte, nin a súa vida, que foi máis ben unha vida sacrificada, no caso da biografía do agora rei Juan Carlos I, pois, bueno, pasou unha infancia que non a quixera eu para min, nin para os meus, e unha vida que non é precisamente un ideal, implicou un certo sacrificio, e non creo que el teña, o rei neste caso, pois o diñeiro como o valor absoluto da súa vida, sino que ten outros principios, e penso que se podría, desde logo, aumentar ese plus de transparencia no que toca a Casa Real e a monarquía española. Pois aí de acordo co Bloque, non está mal. A ver, Suso e Jano. Non, vamos a ver, eu creo que moitísimos rapaces, meniños, hoxe neste país, seguro que ambicionarían ter a infancia que tivo o actual rei de España. Seguro, salvo algún drama persoal puntual, como pode ser a morte do seu irmán. Eu creo que todo máis, polo menos falo desde o punto de vista económico. Por lo tanto, eu creo que teríamos que empezar por aí. En todo caso, é certo que ter cartos fora, ter investimentos fora de España, en principio non é ningún delito, e moitísima xente, incluso moitos traballadores nosos que foron emigrantes que ainda teñen contas en países estranxeiros. Outra cousa é ter contas en Suíza. Porque aí xa estamos falando de algo diferente, do que supón Suíza, do que supón a opacidade das contas en Suíza e do que supón Suíza pois prácticamente como un paraíso fiscal. Por lo tanto, e nas actuais circunstancias. Eu creo que nas actuais circunstancias, se esta información se confirma, pois a mí me parece que moralmente me parece que non é bon, non é un bon exemplo por parte da Casa Real
de que esas contas estén en Suiza. Eu creo que esas cosas terán que estar inmediatamente, terían que estar repatriadas. No tema da transparencia estou absolutamente de acordo. E solamente unha última cuestión, é dicir, a mí me preocupa enormemente este tema, porque neste momento un país como o noso, que se atopa nas circunstancias tan especiais, que a principal institución do país, como é a monarquía, que estea socialmente cuestionada, e non está socialmente cuestionada de maneira gratuita, nin por ninguna campaña orquestada dende fora, pois a verdade é que é realmente perigoso incluso para o futuro da democracia en España. Vemos o caso de Italia, o problema que hai en Italia, pero por lo menos hai unha presidencia da República absolutamente legitimada e que está tirando do país e buscando solucións ao país. Neste momento, co graves problemas que temos neste momento en España, dentro do Estado español, temos un serio problema, e é que a principal institución, a institución que está por riba de todos os españoles, está absolutamente cuestionada e deslegitimada, incluso diría eu, desde o punto de vista social. E isto a mí me preocupa enormemente pola repercusión negativa que poida ter incluso para o futuro da democracia en España. Por tanto, eu creo que aquí algún tipo de solución hai que buscar, e a solución terá que buscar a propia Casa Real, porque a verdade é que esta é unha situación absolutamente insostible, e non digamos se confirman as últimas noticias que aparecen hoxe nos medios de comunicación, donde por parte do xuíz do caso Nós hai intención de imputar a propia infanta, e ao cal se nega pois a Fiscalía Anticorrupción. Bueno, se se produce unha imputación da princesa, a verdade é que a monarquía vai poñer unha situación enormemente difícil, e a mí me preocupa sobre todo do que eso poida repercutir na saúde democrática deste país. No? A ver, e o republicano da mesa, que pensa? Sí. Os republicanos somos dous, pero bueno. Ai, perdón. Pero non son como non o dixeches na mesa, non me quise adiantar. Non son visceral anti-rei. Non reclamo exclusividades en materia de republicanismo, en outras tampouco, pero nesa menos. Eu creo que todo o que rodea a Casa Real ten un déficit de transparencia acumulado por toda unha serie de anos nos que non se considerou necesario que houbera unha maior información da que figuraba de xeito agregado nos orzamentos xerais do Estado, onde se sabía que había unha cantidade, a que fose, de millóns destinados xenéricamente a Casa Real. E punto. E non se sabía nada máis, tampouco se sabían as actividades económicas que puderan ter os membros desa familia. Todo isto ten mudado. E máis que ten que mudar. En boa medida, ten mudado a percepción de que iso era suficiente. Ten mudado porque un dos membros, ou dous, pero en fin, o señor Urdangarín, pois está nada menos que imputado xudicialmente de serios, moi serios delitos. E agora está esta circunstancia da eventual imputación da súa dona e filla do rei. Entón, claro, todo isto acentúa en primeiro plano a necesidade da transparencia. Eu, de logo, son os que creo que o xefe do Estado non debe ter a esta altura, nin debeu ter no pasado, cando era xefe de Estado, si o tivo, contas fora do sistema financiero español. Creo que non. Que non queda ben. Que, digamos, estéticamente non queda ben, e, dende logo, en algún caso, suscribo, fai pensar en que había un desexo de agachar a existencia deses recursos. Discrepo de Marcelino nun asunto. El decía, discrepo. El decía, afirmaba con rotundidade que o rei non ten entre os seus valores máximos digamos, a querencia polo diñeiro. Eu o rei non sei, pero desde logo o señor Urdangarín sí. E a filla do rei non o sei, pero aparentemente sí, porque desde logo que un membro da familia real teña o historial que nos permite ver até o momento o sumario, só se pode entender dende o punto de vista de que esa persoa ten un desexo de gañar recursos cando vivía, que aí sí que me apunto tamén, vivía por riba da media dos cidadáns do Estado. Ou acaso o señor Urdangarín vivía nunha chabola? No. Vivía co salario mínimo? No. Tiña expectativas de ficar sin traballo? No. Vivía moi ben. Vamos a dicilo, a altura
de onde estaba colocado. Claro, que utilizando mesmo unhas fundacións non lucrativas teóricamente fixese o que parece que fixo, iso revela que, desde logo, no sistema de valores dese señor, no seo dunha casa real, non concordaba para nada coas proclamas que se facían desde esa mesma Casa Real. É dicir, que eu creo que a Casa Real Española necesita transparencia e austeridade. Aí sí reivindico a palabra, austeridade. Bueno, eu, a propósito Todos con moita brevidade, do que que imos van de tema. comentaba Jano e tamén en parte Suso, leín xa, e eu creo que moitas décadas, non anos, esa magnífica biografía de Paul Preston que lle fixo al rei, e eu realmente, cando falaba de que non desexaría nin para mí, nin para os meus, unha infancia como a que tivo Juan Carlos, cando chega en pleno franquismo a España, afastado de seus pais, unha educación espartana, é dicir, a educación en pro desos valores de España e desa responsabilidade como herdeiro ou posible herdeiro, que daquela aínda non era desde logo, na xefatura do Estado, sucesor da monarquía, en fin, que foron uns anos, e así o confesa Juan Carlos a Paul Preston, que escribe a biografía, foron uns anos, desde o punto de vista personal, durísimos, que só se poden explicar pois como un sacrificio, porque seus pais lle inculcaran pois esos valores de que ele era o depositario dunha institución do Estado que debería permanecer. E desde logo eu separaría moitísimo o que a personalidade de Juan Carlos I, o rei, do que é o xenro Urdangarín, porque así como el naceu e viveu, mamou xa desde o berce estos principios, pois un pouco a responsabilidade diante do futuro de España, Urdangarín tivo unha procedencia ben distinta e non, desde logo, non se formou nestos valores. Sen dúbida se formou nos valores no que chamaba Ortega moral deportiva, pero non coincide isto coa moral da monarquía. E, desde logo, eu creo que pesa moito na cidadanía española o feito de que o rei Juan Carlos foi o rei da transición. El puido ter un comportamento moi distinto, pero pilotou a transición e tivo tamén, pois, un comportamento exemplar no golpe de Estado do 23F, e, polo tanto, eu creo que nestos momentos ten de razón que a monarquía como institución ten unha serie de azoutes, pero ao mesmo tempo doume conta de que, volvendo á metáfora da balanza, si pos nunha balanza os aspectos positivos e salientables do rei cos aspectos negativos, desde logo, os españois penso que valoran bastante máis os positivos. Por eso a monarquía non está sendo máis contestada, a pesar dos casos de corrupción de Urdangarín, etc. Mira, vamos a ver, quería facer unha precisión. Primeiro, cando me decías da infancia do rei, afastado dos seus pais, un pacto entre Franco e o seu pai para ser educado como futuro rei de España. Non viviu na indixencia, non sei que grau de austeridade, pero comparado coa cantidade de nenos deste país que hoxe están en familias afectadas polo paro, polo desemprego, afectados polos desfiuzamentos ou afectados incluso polos incrementos de pobreza que neste país, parece que non é comparable. Non é comparable. Iso para empezar, creo que non é nada comparable. En segundo lugar, eu creo que é certo, o rei tivo un papel importantísimo, pero tampouco foi o papel exclusivamente do rei, é dicir, que non pensemos que foi o rei o que trouxo a transición democrática ao país, contribuiu activamente a elo, pero hai que ter en conta tamén o papel de todas as forzas políticas, tanto de dereitas como de esquerda, todas as forzas democráticas, que foron as que posibilitaron incluso, no seu momento, incluso desde a esquerda, que houve que renunciar a moitísimos principios, empezando pola vocación claramente republicana dos partidos de esquerdas de aceptar a monarquía neste país. Breve, que temos que ir pechando. Non, pero a última, deixa. Quero decir con eso que, bueno, que efectivamente cumpliu un papel importantísimo, pero ese papel ten que se manter. E neste momento, a Casa Real, e non é solamente o caso Urdangarín, non é solamente o caso da Infanta Elena, é que está tocando de unha maneira o señor Revenga, que está moi vinculado á Casa Real, a señora Corina, os elefantes, son moitísimas cousas que máis coinciden nun malísimo momento, e a verdade é que eu creo que neste momento, a pesar do que digas, se neste momento hai unhas eleccións, monarquía ou outra fórmula, non sei que
que ocurría neste país. Non sei se se terían tan en conta os aspectos positivos como os aspectos negativos. A ver, Suso. No, eu non vou ser moi original nesto. Algúns destes que tú decías antes republicanos, digamos, pesados, sempre cuestionamos a legitimidade de orixe da monarquía encabezada por o rei Juan Carlos, porque precisamente era unha monarquía derivada do franquismo, e que non representaba unha ruptura con el, sino era, digamos, o desexo do dictador que para eso fixo o que fixo. Contestábasenos dicindo, ben, é verdade que esa legitimidade de orixe discutível, indesexada, pero fíxate que está compensada pola legitimidade de exercicio, porque se está comportando como un rei dun Estado democrático, etc. Hoxe en día, dende hai un tempo para aquí, o que se está cuestionando, e non só polos republicanos, sino por outros sectores importantes da sociedade ou da opinión pública española, vamos a decirlo así, estáse cuestionando xustamente esa legitimidade de exercicio como consecuencia da actitude de diversos membros desa familia, pero tamén do propio rei, a respecto de, digamos, de cuestións que teñen que ver coa exemplaridade pública en tempos de crise. Este é o problema. E eu creo que son perfectamente conscientes na Casa Real dese problema, por eso están facendo unha campaña de imaxe, non sempre afortunada, pero o que estamos nunha nova situación e por reiterar moito do 23 de febreiro ou outros episodios, non se vai dar satisfacción a unha serie de xente que agora pide exemplos máis actuais, máis contundentes e, desde logo, non vivir de rentas. Este é o problema. Non vivir do pasado, porque ese pasado, hai de todo no pasado, pero ese pasado agora non lle resulta satisfactorio para moitas persoas, e sobre todo para xente nova, que non viviu aquela época. Ti xa sabes o chiste que circula por aí, que o que máis fixo pola República foi Urdangarín. A ver, Marcelino, que pechamos. Pero nada, moi breve, A monarquía española, desde logo, é moi anterior ao franquismo, e incluso a monarquía no que toca a familia dos Borbóns, pois no caso de don Juan de Borbón, que antes falábamos, non é que o pasara precisamente ben con Franco, nin que estiveran a partir un quiñón. Pero, bueno, eu quero referirme ao que significou a monarquía no período democrático, e é inevitable decir que foi un factor de estabilidade que propiciou, xunto con outros actores e políticos, a transición cara a democracia, e eu quero pensar que tanto na figura do rei como do sucesor, Felipe, o príncipe Felipe, que é unha persona pois nova, ben formada, que non se conoce ningún tipo de corrupción, vamos, que ten unha personalidade que augura que a institución monárquica pode seguir sendo un factor de estabilidade. Pero, bueno, O cal estás pedindo inmediata Abdicación. non, eu, como di o outro, sigo o consello e non me meto en política. Bueno, do outro que xa sabes quen era, nada menos que Franco. Deixámolo aquí moi entretida a tertulia, non nos chegou a nada, quedounos algún tema, pero deixámolo xa para outra ocasión. Moitísimas grazas a Marcelino Agís, a Jano Leis e a Suso Veiga, como sempre para min un placer, seguro que tamén para todos os que nos estiveron vendo e escoitando. Nos volvemos mañá á mesma hora, como sempre, para seguir analizando as noticias que deixa a xornada.